Facer un tapiz humano con 2.000 persoas é unha das actividades coas que a cidadanía de Vigo quere amosar a súa repulsa á violencia de xénero. Raquel Rosa está cos escolares que forman ese tapiz. Hola de novo. Moi bons días, Maite, de novo. Como vedes, nestes momentos as miñas costas está realizándose ese tapiz xigante humano. Un tapiz co que a cidadanía de Vigo quere rexeitar esa lacra da sociedade, a violencia de xénero contra as mulleres. Un tapiz no que participan máis de 2.000 alumnos de 36 centros de educación secundaria daqui, da cidade olívica. Eles levan toda a mañá neste centro de Vigo facendo iniciativas que demostran que hoxe a sociedade rexeita a violencia de xénero. E ademais deses alumnos de secundaria tamén hai aquí representantes da vida pública de Vigo. E hoxe temos a sorte de contar con dúas mulleres novas que quixeron achegarse ata aquí para demostrar coa súa presenza que elas tamén rexeitan a violencia de xénero. Hola, Cristina, moi bons días. Buenos días. Ti ves dentro do mundo do deporte e hoxe queres por o teu pequeno grau de arena para rexeitar esa lacra. Creo que es muy importante que desde el deporte se intente fomentar esto, que todo lo que podamos hacer para que no haya violencia de género se haga y adelante siempre, porque es una injusticia todo esto que pasa, así que siempre intentando colaborar lo máximo posible. Y desde el punto de vista del deporte lo que puedo añadir es que se practique, porque de verdad que es un deporte que desconectas y te sirve para ser más fuerte, sobre todo. Moitísimas gracias, Cristina. Cristina ven aquí representando o mundo do deporte, pero ademais hoxe temos a sorte de ter con nós alguén do mundo da música, e seguro que a súa cara lle vai ser coñecida a moitos dos espectadores da Televisión de Galicia. Moi bons días. Moi bons días. A ti tamén decidiches que hoxe o mellor que podías facer era chegarte ata aquí para mostrar o teu apoio á loita contra a violencia machista. Pois sí, a nosa loita penso que na música é moi importante, porque chegamos ao público juvenil, polo menos no meu xénero, e a verdade é que pois, eu apoio todos os días isto non é hoxe só, hai que apoialo todos os días. Esa pode ser unha mensaxe importante de hoxe, vale que este domingo se conmemore ese día, vale que hoxe se faga este especial acto, pero desgraciadamente todos os días hai mulleres que están sufrindo malos tratos. Sí, no, e aparte é algo que é un problema, é un problema que non está erradicado, que é moi importante, pois eso, que as cidades en todo o mundo estén denunciando estos delitos, porque é un terrorismo totalmente. Moitísimas grazas por estar con nos. Pois lembramos que dende que hai estadísticas no ano 2003 máis de 650 mulleres perderon a vida a man das súas parellas ou exparellas, e que desgraciadamente este ano xa son 40 as mulleres asesinadas por violencia de xénero, e que aínda hai 4 casos máis por confirmar. Con este grito hoxe contra a violencia de xénero despedímonos, Maite. A ese grito sumámonos todos. Grazas, compañeira. Ata logueño.